así debe ter un apoio mayoritario, un consenso de todo o que é a comunidade escolar. Entón, desde esa perspectiva, por iso decimos que ten que ter unha participación de 50% do censo, un censo de maioría familiar, e estes son os tiros de votos favorables. A proposta da Conselleira, o doutor Xuco, había unha unidade realmente sindical para que presentara outro documento, pois hasta o día de hoxe non o fixo, e isto, pois é unha campaña que tínhamos emprendido a sigla como tal, entón hoxe é un pouco o resultado final das asignaturas que os centros, o profesorado enviou xa a Conselleira, que hoxe nos aquí a presentar, insisto, que son máis de 3.000 asignaturas que recollen as súas reivindicacións que nos acabas de dicir. Non entendemos a posición da Consellería neste momento, que está nunha actitude de cerrazón, está nunha actitude de non facer unha proposta nova, pero está nunha actitude de non asumir as propostas que se digo, son propostas moi razonables, propostas que nada maximalistas, nada beneficiosas supostamente para a colectivo, senón que son propostas que benefician ao conxunto da comunidade escolar e que en todo caso ten unhas reflexións importantes, que é unha decisión importante que debe ter o centro e que necesita evidentemente unha participación tamén importante. A actual orde da Consellería, como establece o cambio para a xornada técnica? Con que tipo de maioría? Neste momento o que pon cambiou de verse os 2 tercios de participantes os 3 quintos, é dicir que é os 6% menos, pero empeora na medida que ata agora era un voto por familia, agora pasa a ser un voto do pai e da nai. Cando non solamente isto contradí todas as normas que hai, a patria potestade dos fillos é común, que colle o artigo 156 do Código Civil, pero máis todos os permisos que se ten que dar como pai ou como nai pode indistintamente darnos unha exclusión como meramente para a elección da región, etc. Aquí non estamos a falar dunha votación no cal pode haber distintas opinións entre o pai e a nai. Supónse que a familia vai ter unha mesma porque estamos falando de conciliar a vida familiar con a vida laboral, hasta certo punto. Entón, iso é unha cuestión totalmente injustificada, sin ningún tipo de demanda por ningún sector, e que non se debe responder. Entón, iso que fai é empeorada, porque, por exemplo, un centro que tiña 156 alumnos, por tanto, multiplicado por 2 son 312, necesita 188 votos, mentre que, de outra maneira, os 2 tercios deses 156 son menores que outros, exactamente non sabía calcular, pero é menor. Entón, que estamos ante unha proposta de modificar unha norma que había unha posición, e hai unha posición sindical unánime, que ten que facer menos restringida, o que fai agora neste momento é realmente ampliar a viabilidade que se poida levar a cabo. Entón é unha posición totalmente lamentable, injustificada e impropia dunha administración educativa que, como mínimo, teria que modificala para beneficiar a comunidade escolar, que era o que se debía demandado e non para empeorar. Bueno, nos isto, é dicir, hoxe temos unha plataforma unitaria no cal temos como plataforma previstas movilizacións para o día 30. Nos hoxe facemos esta entrega porque é unha campaña que tínhamos iniciada anteriormente, como diga, e o único que facemos iso. Será no marco desa plataforma unitaria no cal estudaremos as distintas medidas que debemos a tomar se a Consellería non fai unha contraproposta modificando o proxecto de orden que presentou na mesa sectorial o 21 de dezembro.